Bueno, no vídeo anterior estivemos vendo como traballar con usuarios de modo moi básico, pero bueno, por algún sitio hai que comezar. Pero, bueno, como vedes o noso sistema non ten moitos usuarios de momento, estes son os usuarios que vos dixen que crearades. Claro, aquí é moi fácil localizar un usuario, pero se estamos falando dunha organización, pues, por exemplo, un instituto que pode ter tranquilamente 400, 500 usuarios sen ningún tipo de problema, claro, aquí se complica a cousa, vale? Entón, hai unha ferramenta moi interesante para buscar usuarios. Nesta mesma ferramenta, en acción, podemos buscar, vale? Podemos buscar por diferentes elementos, vale? Pues, por exemplo, podemos buscar por nome, un dos usuarios creados, vale? E vamos a buscar vale, que pasou? Porque lle din a buscar Medina é un usuario, pero que está en profesores, non está en alumnos. Entón, vamos a darlle, buscar, ollo, porque podemos dicirlle que busque onde estamos ou que busque en todo o dominio, vale? Nese caso, volvemos a darlle a buscar e agora vedes que atopou, vale? Atopou o usuario que estamos buscando polo nome ou apelido. O de sempre, podes buscar deste xeito, vale? Acción buscar, ou senón temos tamén a icona de buscar, que cal é? Esta de aquí, vale? E o mismo. Neste caso vamos poner, vale? Dous xeitos de facer a mesma cousa. Outro xeito de facer búsquedas, bueno, non serían búsquedas, pero si sería xeitos de, bueno, restringir a información ou especificar máis a información que quero que me amose é a través dos filtros, vale? Os filtros podo indicarlle, neste caso me está dicindo que amose todos os tipos de obxectos, pero podo indicar que me amose só usuarios, o que queira. Ou podo crear filtros personalizados, pois, por exemplo, que decirlle que quero que me amose os usuarios que, a ver se teño, se atopo, o número de fax, que teñan un número de teléfono en concreto, unha dirección ou enderezo electrónico, que sexa, vale? Poden poñerse filtros de que comece, de que remate, é dicir, é unha ferramenta moi potente. Que pasa? Que tens que ter cuidado porque se creades un filtro, ese filtro despois queda predeterminado, o sea, o filtro teríades que quitalo, senón, vamos, que queda para sempre, vale? Teríades que volver outra vez a mostrar todos os tipos de obxecto.